Ben, vamos falar agora da cuestión controvertida do artigo do topónimo O Ríos. Se reparamos na forma gráfica deste topónimo, observamos unha particularidade que consiste na deglutinación da sílaba inicial interpretada como artigo. Estas deglutinacións son moi comuns na toponimia galega. Pensemos en que o topónimo O Incio originariamente era o Nitio, ou o nome do concello do Grove originariamente era o Cobre, todo xunto, ou a Baña era a Baña. E tamén na lingua común, tanto en galego como no portugués, actualmente dice o bispo, o artigo sementado, dun antigo obispo, que era todo xunto, que procedía do latín episcopo. No nomenclator oficializado no ano 2003, a forma oficial do topónimo é Ríos, sin o artigo. Pero nesta revisión que fixemos desde o Seminario de Onomástica da Real Academia deste e de outros moitos topónimos oficiais, finalmente acordouse repoñer ese artigo que o oficial sexa o Ríos. En realidade, barallamos tres posibilidades de oficialización gráfica deste topónimo. A primeira sería a forma etimolóxica, o Ríos todo xunto. Isto suporía unha reconstrucción arqueoloxizante do topónimo coa que a xente non se identificaría. A segunda posibilidade sería repoñer o artigo en plural con esa noción originaria do plural que sería os ríos. E a terceira posibilidade sería o artigo en singular os ríos, que é realmente a forma que demanda e que usa a veciñanza. Ben, finalmente na escolla cara a esta última forma, os ríos tivose en conta o criterio do uso popular e tamén o criterio da tradición gráfica consolidada nos últimos 300 anos, pois xa no catastro do Marqués de Ensenada vemos escrito este topónimo como País del Ríos ou Santa María del Ríos, tanto en textos en castelán como en galego. E tamén nas coplas populares aparece escrito con ese O segmentado. Por exemplo, hai unha que di: viva a chaira dos ríos, viva a chaira, que da chaira somos nós, recollida por Vicente Risco, por Silvio Santiago, por Taboada Chevite ou por Xúber. En conclusión, no novo nomenclator que se publique, que se oficialice, o novo topónimo oficial será o Ríos, con ese artigo en singular e segmentado do topónimo.